primeiras sesións con ese achegamento á toponimia dende diversas perspectivas e como tamén compre non só a recolleita, que é por o que estamos aquí, non só a recolleita da toponimia, sobre todo a toponimia menor, senón tamén saber como esa toponimia nos pode levar a traballos e ao día despois, e tamén como é necesario traballarnos compartindo ese labor, pois onde viamos as aplicacións informáticas que son básicas, e os imos a chegarnos tamén a cartografía nesta primeira charla e posteriormente ao marco legislativo. Para falarnos da cartografía, da necesidade de traballarnos conjuntamente, eu poño o caso particular, un servicio de normalización lingüística, unha unidade que está tentando traballar pola recolleita da cartografía, como, cando menos, dende a experiencia do Concello de Vigo, Servicio de Normalización Lingüística sempre, e antes de publicar calquera tipo de traballo, acode a cartografía. E para falarnos desta cartografía, en un principio tiñamos, se vedes aí no programa, a Xesús Saavedra, que é o xefe de cartografía do Concello de Vigo, pero, bueno, non por razóns persoais non puido acudir, e temos a Antonia Velador, que tamén traballa en cartografía no Concello. Nos tivemos esa primeira experiencia cando o Concello de Vigo asinou co SIGA aquel proxecto de recolleita de microtoponimia, que se aproveito para dicir que ainda que está en marrón e ainda que está o Concello de Vigo como rematado, non é certo. E logo veredelo o próximo venres. Volvo a insistir iso, como é necesario, e vou xa rematar esta presentación cun exemplo práctico. Creamos e que fixemos un estudo de recollida de todo o que son os regatos, os ríos, as augas do Concello de Vigo, e viña nunha cartografía que, dixemos antes de publicar calquera destas cuestións, imos consultar e imos ver se adapta á cartografía do Concello de Vigo. E viamos que coa cartografía que proporcionaron o SIGA e coa cartografía que temos dende o Concello, os regatos pasaban por medio das casas, non se correspondía. Daquela, bueno, pois creemos que é necesario ese traballo de colaboración, pero tamén ese proxecto que a ver se vai adiante toga ou que sexa, de traballarnos cartografía, informática, e a xente, bueno, pois que temos aquel de recollernos e de traballarnos na microtoponimia. Daquela deixo vos xa con Antonio Velador, que ademais, bueno, non vimos os de Vigo a colonizar Pontevedra, porque ele é daqui de Pontevedra, ainda que traballe en Vigo. Moitas gracias, Antonio. Gracias. Se non deixo chesca. Sí, deixo chesca. Hola, bo día a todas, a todos. Vou comenzar dicindo que a estas alturas do curso, das jornadas, falar da importancia que ten a toponimia na cartografía, pois é un pouco obvio. O topónimo vai xundido ao mapa, como a cartografía, como diría Serrat, como el recoudo ao camino. Unha vez, eu tentando de explicar a un rapaz isto da toponimia, ocorríseme poñerlle como exemplo os mapas dos tesouros das películas de piratas, Hollywood, e dicíalle, eses mapiñas levan debuxados nun coiro vello, pois o que é a descripción da búsqueda. Somente teñen un X, un X, unha cruz e ningún nome. Teñen palmeiras, teñen paias, ou mellor unha fervenza, pero non teñen nomes. Por que? Porque é unha illa deserta. Os nomes das cousas poñen os seus habitantes. Os nomes son de feito a historia dos homes e as mulleres desertas. A mí gustame dicir que o topónimo é o índice de relación que ten o home co chan, co territorio e a terra que pisou e que pisa, homes e mulleres. Os mapas e a cartografía amosan os lugares, peneros, ríos, encoros, capelas, e resulta que todos teñen nomes. É por iso que non lle podemos chamar cartografía a uns conxuntos de liñas dibuixadas sen máis nun mapa. Non existe cartografía sen toponimia, non é verdade. Poderemos falar de mapas temáticos ou calquera outra cousa, pero só é cartografía cando inclúe nomes. Logo, pode estar a discusión se debaixo
Leningrado estaba Petrogrado ou San Petersburgo, algo así, non? Que ainda sai. Que é o que imos poñer no mapa? Por lo menos nós estamos a salvo desas discusións. Todos, porque a todos nos afecta a Lei da Normalización Lingüística, a Lei 3, de 1973, que establece que a única forma oficial dos nomes dos lugares, os topónimos de Galicia, é a galega. Esa determinación dos nomes oficiales corresponde, según a mesma lei, á Xunta de Galicia, que estableceu para ese fin unha comisión de toponimia. Temos tamén un decreto, o 132, o 84, que establece que o procedimento para a fixación e recuperación dos topónimos galegos, pero de todos xeitos, isto falarlo o señor Costas máis tarde. Tamén temos outro decreto que regula as funcións da comisión a composición da comisión de toponimia. Bueno, decía eso porque todos temos un marco legal, pero os que estamos ligados de algún xeito á cartografía ainda nos queda máis longe. Nos dedicámonos dunha forma máis técnica a facer de soporte e ferramenta nas colleitas dos topónimos, non? Nos imos a falar do mapa, bueno, eu vou falar do mapa, ese papeliño ou outro soporte que relaciona o lugar co seu nome. Ahora temos que distinguir entre dúas opcións, unha especie de doble vieiro que nunha banda temos un período de transición no que aínda imos convivir con follas de papel, a cartografía de papel, aínda que supoño que sempre vai haber publicacións neste soporte, non? E de outra banda, o que parece ser, por lo menos polo de agora, que é un sistema máis completo que é o SIX, o Sistema de Información Xeográfica. Pero ben, estes dous sistemas parten de algo en común, todos teñen no principio permitir má expresión un oviño pequeno, un oviño primixenio que é o voo fotogramétrico, non? O voo fotogramétrico que é necesario para despois elaborar a cartografía. Claro, diredes, e antes dos irmáns Wright, como se facía a cartografía? Bueno, pois con moito esforzo, moito tempo, moita paciencia, a revolución da óptica, pois fixo que se pudera cartografiar grandes superficies. Pero, imos falar do que temos agora. Temos avionetas, temos avións e temos cámaras. Entón, a partir de aí, dun voo fotogramétrico, podense facer as restitucións cartográficas de todos os soportes que temos, tanto se é dun SIX como se é en follas de papel. Podemos facer a restitución dependendo das escalas que queiramos. Temos que pensar en que tipo de cartografía queremos utilizar para facer un voo diferente. Os avións, digamos, voan a distintas escalas para facer distintas cartografías. Podemos compoñer a partir de aí tamén unha ortoimaxe a través dun mosaico de fotogramas escollidos na área máis ortogonal da cónica da fotografía, do fotograma, e moi por riba direivos que o voo faise con eses avións que levan unha cámara un pouco especial dende o punto de vista da nivelación, da óptica, a velocidade de disparo. Hai avións que antes levaban por lo menos varias cámaras secuenciales e, bueno, un montón de cousas que non vamos a explicar agora. Eles fan unha serie de pasadas a unha altura fixa, cunha orientación constante, e esa serie de pasadas logo van ser reflexadas nun gráfico para poder identificar por onde foi os fotogramas, os números dos fotogramas, etc. Eu tiña aquí a posibilidade... Bueno, tiña preparadas unhas primeras. Sí, pero continúa. Non vai. Bueno, tiña preparadas unhas primeiras nas que se veían dous fotogramas e un mapa no que figuraban as pasadas
tenemos que prescindir un pouco desto. Bueno, as pasadas dos voos fotogramétricos fanse nunha determinada orientación, fanse de norte a sur, ou de norte a sur, empezando polo cabo da superficie que queremos fotografiar ou queremos cartografiar, e despois vaise completando en pasadas orientadas de este a oeste hasta completar toda a superficie. Ese mapa de pasadas ten numeradas tamén os fotogramas para poder despois coller os pares estereoscópicos para poder facer a restitución, porque faise superpoñendo cada un dos fotogramas un 60% na orientación longitudinal e un 25% na norte-sur. É dicir, que cada pasada vese recuberta pola seguinte para poder despois facer unha restitución de forma estereoscópica, mirando dous fotogramas a vez. Logo de ter este sistema de restitución, faise un modelo digital do terreo para poder compoñer todo o que é o territorio. E a partir de aí xa temos o máis importante, xa temos o que o conxunto da cartografía fotografiada, o conxunto do término, o conxunto da área fotografiada é completamente cuadrada, por decirlo así. Bueno, pois aquí xa temos o máis importante. E aquí podemos elegir entre roturar directamente en cada unha das follas da cartografía os nomes, os topónimos, e facer logo unha edición en escalas, as escalas que tiñamos pensado con anterioridade, ou ben tirar polo camiño do SIS, que decíamos antes. Para falar da importancia desta diferencia de eleccións, pois iba a falar dunha experiencia que tuvemos en Vigo, vai ben Marta, do Servicio de Normalización Lingüística, con nós de cartografía, que era a detección de cursos fluviais e a súa toponimia. Foi un traballo moi interesante, moi concreto, moi ben entregado, incluindo prácticamente toda a hidronimia que existe no termo. Pero eu tiña preparado precisamente algunhas mostras dese traballo, pero que lle pasou que empregouse para grafiar os cursos unhas imaxes de planos. É dicir, non foron cartografía en si mesma, sino que grafiouse por riba dunhas imaxes con unhas fotos de planos. Eso, claro, dificulta moitísimo despois o que é a ubicación de cada un dos cursos. Hai que facer o traballo posterior de pasalos á cartografía. Se eleximos, desde un principio, isto, que é un bo plano, unha boa xeorreferenciación, despois, seguramente, non teremos máis problemas. Bueno, máis problemas desa índole, o que se refire á cartografía. A utilización da simboloxía, por exemplo, deste traballo era moi didáctica, moi clara, con referencia a se estaba encauzado o primeiro tramo do curso fluvial, o segundo, o medio, o final, estaba moi ben feito, pero faltaba iso. É unha pena que non pensamos aquí tal como quedou. Eso, decía que non era nada insalvable, porque nos, con toda esa documentación, vai nos levar un pouco máis de traballo e ímos pasar á cartografía oficial, porque é a que ten que reflexar os topónimos oficiais. É un traballo que pode ter outra capa diferenciada da que se ofrece, a parte dos nomes das rúas, os números de policía, etc., manter os cursos da obra. Bueno, a ver. É que agora me dedico a informática. Bueno, esta é a filmina que representaba o que vos decía, o plano das pasadas da avioneta, do avión, que son empezase enumerando neste caso na parte norte, este é o Concello de Vigo, e vase facendo
de norte a sur as pasadas, pero de este a oeste o que é o disparo dos fotogramas. Polo medio aparece un numeriño que reflexa, bueno, para non numerar todos os fotogramas que se van, o numerillo dos fotogramas para despois elexir, cando se estea traballando nunha zona determinada, pois vou coller da pasada 8 ao fotograma 27, non? Ou 28. Ben, este sería un par estereoscópico desa área, bueno, este é o Monte do Castro, aquí está o Concello de Vigo, casualmente. Como mirades, aquí superponse unha parte que lle chaman recubrimento. Isto corresponde a unha pasada, non? Longitudinalmente reponse un 60%, o seguinte fotograma tamén tería ese recubrimento, e o que de norte a sur, a seguinte pasada pola parte de arriba ou de baixo, reponse un 25%. Así conseguimos que unha boa parte toda a parte do territorio estea como mínimo fotografiada dúas veces, para poder facer unha restitución estereoscópica. Este é a portada do traballo que se fixo, detección e levantamento toponímico dos cursos fluviais do Concello de Vigo. Xa digo, era un traballo excelente. Esta é a relación de todos os cursos, cada un deles está numerado, que despois miramos no plano. Esta simboloxía utilizada, el representaba cada un dos ríos numéricamente, facía unha descripción. Isto que vos decía, que é moi didáctico, como representaba o curso dos ríos, e se estaba encauzado no primeiro tramo, no segundo, no medio, etc. É moi claro. Tamén, na parte de arriba, mirades que hai un solciño coas coordenadas xeográficas. Tamén, a parte de abaixo, da filmina, é unha chamada de atención de cando o topónimo non se corresponde coa forma que debía ter. Tamén outras simboloxías que empregaba para decir que non son cursos, senón fontes. Este é un plano dos que se empregaron. Como vedes, os ríos, a rotulación terriblemente grande, os cursos ocupan demasiado espacio nesa imaxe de plano. É dicir, el non empregou unha cartografía real, senón unha imaxe dunha cartografía, o cual dificulta moitísimo. Bueno, estábamos falando antes de que os traballos deste estilo teñen como punto de partida unha elección dunha cartografía para que vai ser realizado o traballo. Onde imos traballar, a cartografía vai ser o produto final, pero tamén é a ferramenta que nos permite a recollida de datos. Este é o cerne da cuestión, a elección da cartografía. Decir isto, máis ou menos, é como eu dicir que eu teño que elixir xa unha escala para recoller eses datos. Non é o mismo utilizar este mapa que temos aquí de Galicia de 250.000 e intentar meterlle aí todos os topónimos que temos, pois sería imposible, non é prácticamente posible, é imposible. Por iso, dun xeito esquemático, as escalas que poden conter a toponimia maior, como, por exemplo, as capitales de provincia, as serras, os ríos principais, deberían estar en escalas comprendidas un 50.000 e un 15.000. Este é un pequeno esquema onde temos a posibilidade de que, según o que vayamos a facer, podemos elegir a escala. A toponimia maior, decíamos, entre un 50.000 e un 15.000, a media, parroquias, lugares, etc., entre un 12.000 e un 5.000, e despois xa a microtoponimia,
xa se aprecian as divisións parcelarias, poderían estar entre un 2.000 e un 5.000. Este é un exemplo dun plano que se fixo xa fai anos, recollendo os lugares máis significativos de todo Vigo, que está a un 50.000. Por que poño esta primera? Porque é moi significativo ver que dun territorio tan amplo como esas 11.000 hectáreas que temos en Vigo, poden estar collidos todos os lugares máis importantes. Pero, se queremos un pouco máis detallado, temos que ir a outro tipo de escalas. Este é unha mostra do que podía ser un 20.000, perdón. Isto, moito máis achegados ao terreo, isto sería un 15.000. Isto sería un 5.000, é unha reproducción da folla da Xunta de Galicia, que ten desta zona de Vigo. Estamos empregando casi sempre a mesma zona de Vigo. Esta parte de aquí é o casco vello, aquí está o concello. Isto xa é un 2.000, isto xa é un 1.000, prácticamente, non máis que se mira, bueno, o entorno da colexiata é pouco máis, claro, corto, e xa se detallamos, se nos achegamos a unha escala un 500, prácticamente estamos dentro da Plaza da Constitución a máis. É dicir, a elección da escala é moi importante para representar o que queremos. Os planos que conteñen, os planos que poden conter a microtoponimia, pode ser eses un 500, e, de feito, cando as escalas nos permiten apreciar a división parcelaria, podese verter a microtoponimia, que é moi importante nas as escrituras e os registros. Hai montóns de lugares que non se identifican nas escrituras porque non existe antes un plano que detalle esa microtoponimia. Desde o punto de vista registral é importantísimo, desde o punto de vista notarial. De feito, o CUBI fai pouco que inmatriculou a súa parcela, nos fixemos as expropiacións daquela área e pediunos o detalle da relación das parcelas que estaban nomeadas para non inscribilas dúas veces e mandamos unha relación con un montón de microtoponimia. Isto podía estar perfectamente reflexado nun plano en escala deste estilo. Pois ben, todo este problema das escalas vai se quedar un pouco desdebuxado, ou cando menos achicado, se temos en conta o que falábamos antes dun SIS. Que é o que nos aporta un SIS? Pois un SIS é outro mundo, non? É el todo en uno. É, para nos entender, un sistema informático que vencella dúas cousas. Un gráfico é unha base de datos. Cada un dos gráficos que aparecen reflexados nos mapas vai ligado, ten un vínculo cunha base de datos. Esa base de datos nos alimentámola como queremos. Todos temos na cabeza seguramente o exemplo máis popular pode ser o XPAC ou as páxinas da oficina virtual do cadastro. Nelas vemos que un gráfico, unha veiga calqueira, pois podeslle pedir información, danos a superficie, o polígono catastral, ou seja, a referencia catastral, aínda que non o amose tamén ten, pola lei de protección de datos, ten tamén na base de datos o nome do propietario, o domicilio, o DNI, hasta o número de zapati. Pero toda esa figura escalena que a finca do paisano ou paisana está conectada a unha base de datos e aí poden figurar cargados todo tipo de datos, incluso os históricos, o que se lle queira poñer. Ainda que existen moitos programas de SIS, está o ARGIS,
o AutoCAD Maps, o Geomedia, son instrumentos, o GIS, son instrumentos para xestionar todo este conxunto de datos que despois podense tratar individualmente ou ben en conxunto. Tamén existe un proxecto, hoxe parece que monetizado, como dixo Marta, bueno, se non parar, que é o proxecto de toponimia de Galicia, que tamén é empregado con SIS, non podía ser de outra forma, non? Estos xa están metidos en fariña e por eso na parte que eu suiven no seu momento, xa que expuxeran os resultados en Vigo, alá polo 2002 debía ser, máis ou menos, aquel desenrolo que tiñan desa ferramenta a min pareceme ben. Outra cousa é ben diferentes as enquisas, a metodoloxía, os criterios de avaliación, estuvéramos de acordo, pero o que era a ferramenta, o como tiñan estructurado o SIS recolleita de datos, a mí parecíame que estaba ben como ferramenta. Como dixéramos un pouco antes, pois o primeiro paso é este BO fotogramétrico que nos vai actualizar a cartografía, porque se eu poñeme a facer unha colleita no campo e dispoño dunha cartografía de fai 5 anos, pois nestes 5 anos pasoume un primeiro cinto polo medio e fendeume o territorio, xa non podo recoller, bueno, un primeiro cinto ou un segundo. A recollida de datos, polo tanto, ten que estar soportada nunha cartografía actualizada. É o primeiro paso. A partir deste punto, podemos, xa unha vez confeccionada a ortofoto, utilizala para unha labora de campo que se fai como máis inmediato, é dicir, non temos que interpretar a cartografía, nos vemos directamente a imaxe, identificamos claramente as casillas, as indicacións, e non temos que interpretar a cartografía. Neste punto, temos que facer a salvedade de que a ortofoto coas curvas de nivel son moito máis clarificadoras, porque dados conta que cando estamos nunha avioneta a 3.500 metros de altura non se poden apreciar prácticamente desniveis importantes ou pendientes, e coas curvas de nivel e a ortofoto todo misturado, todo nunha sola imaxe, axúdanos a comprender perfectamente cal é a dimensión do territorio. Temos, polo tanto, esa ortofoto que podíamos dividir en distintas cuadradiños pequenos, non sei se se aprecia aí, e eses cuadradiños van nos servir para localizar o topónimo, metelo nunha casilla, darlle unha especie de dimensión, un área, hasta onde vai chegar. A inclusión do topónimo na cartografía xeorreferenciado vai se facer con respecto á casilla, con respecto a esa retícula, indicando se queda á dereita, hasta onde se estende, hasta as casillas da dereita, da esquerda, todo eso vai nunha aplicación que despois veremos unha ventaniña e queda perfectamente delimitado o topónimo. Neste punto tamén quería facer a salvedade que non é o mismo esa área que miramos antes que esta. Dependendo do que vayamos a hacer, cal é a área que imos tratar, imos empregar unha escala tamén desa ortofoto. Isto é unha área moito máis grande e isto é unha área moito máis pequena. Aquí o mellor aprecianse máis claramente as retículas de fondo, onde se pode dividir o territorio. Nos imos traballando por partes, por campos, por zonas, retícula a retícula. Isto podía ser unha zona un pouco máis grande que Monteporreiro, pero isto podía ser unha zona casi tan grande como toda a Pontevedra. O traballo de campo logo é revisado. A revisión de campo lévanos a unha xeorreferenciación. A xeorreferenciación, unha vez definida, por decirlo así, vai a unha normalización
e todo isto estáse comunicando cunha base de datos. A base de datos, os estudos de toponimia están vinculados permanentemente, e desa base de datos podemos sacar os mapas e todas as consultas que queiramos facer a base de datos. Podemos facer un montón de mapas temáticos, consultas de tipo específico para cada momento, ou ben mapas xenéricos, como ortofoto, ou o que sea. Este é o esquema que se debería seguir, vamos, isto é moi por riba. Hai un montón de cousas polo medio, pero vamos, esquemáticamente sería isto. Esta sería unha das ventaniñas que tiña ese proxecto de toponimia de Galicia, que, como dixe Marta, levou no o SITGA. Esa ficha do topónimo pois inclui moitas cousas. Como vos decía, nas casillas da retícula da ortofoto que tomamos antes están ligadas aquí, e aquí é onde se poñían a cuadrícula do topónimo e as cuadrículas colindantes, as cuadrículas que están á beira da cuadrícula principal. Como mirades, hai un montón de campos que se teñen que encher por cada un dos topónimos que estamos recollendo. Ademais, a cada unha destas bases de datos podeselle vencellar vídeos, cintas magnetofónicas, coa xente que se vai entrevistando, etc. Todo eso vai compoñer un fondo moi importante de todo o que é o traballo de campo e que despois pode servir para volver a reutilizar. Esta outra captura, digamos, dunha ventaniña que o encuestador vai recollendo no campo e fai referencia á identificación da tipoloxía xeográfica. Non hai, digamos, son favas contadas. Hai augas, hai viais, hai terras, nada máis que temos que poñer o xe na casilla correspondente. Abaixo temos outras casillas, porque se o topónimo coincide co que figura nos planos do IXN ou do cadastro, pois márcase. Para despois saber que se existe ou non correspondencia ou se existe conflito entre eses topónimos. Unha vez que temos os datos revisados, pasamos a poñerlos no seu sitio, é dicir, a xeorreferenciados. Dentro dun SIS podemos obter todas as xeorreferencias do territorio pois nos distintos datos, é dicir, o SIS o que nos permite é cambiar de datum tranquilamente. As páxinas que vos comentaba antes do SISPAC ou ben do cadastro, calqueira delas, abaixo aparece unha ventaniña no que ti podes cambiar a coordenadas xeográficas ou, se queres poñer o VGS84 ou ETRS89, sempre podes cambiar de datum sen problema, porque a transformación matemática faina o sistema. É dicir, que desde ese punto de vista non importa na xeorreferenciación que traballemos co topónimo tanto no campo, pero despois a hora de introducilo no sistema, porque o sistema fai a conversión cando queiramos traspasar. Que é o que se xeorreferencia? Pois é o punto de inserción do topónimo, que é o centro da área que abrangue todo a área que cubre. Hoxe, a recollida de datos, a recollida de campo, podese facer, como temos os vuelos, e poden estar cargados en calqueira sistema que temos hoxe, as tablet ou en calquer aparatiño destes, podemos leválo ao campo con moita facilidade. Nada máis que temos que picar dentro da área, as aplicacións informáticas hoxe, tanto Google, calquera outra,
que se poidan levar nunha PDA mesmo, pois facilitan a incursión dun punto nunha coordenada concreta. Non máis que despois temos que completar os datos relacionados con ese punto. O resultado final pode ser isto. Isto é un conxunto de topónimos que teñen distintos cores, tamén porque se lle pode dar cores por temas, ou se refire, por exemplo, a toponimia, ou se só de terras, ou de hidronimia, pois dibuixarse por colores. Na base de datos xa están en categorías diferentes, pero o resultado podía ser unha cousa parecida a esta. Eso sobre a ortofoto. Claro que podemos poñer cartografía pura e dura, sen ortofoto, e teríamos os mesmos nomes nos mesmos sitios, claro, lógicamente. É dicir que o sistema de información xeográfico o que nos permite é unha versatilidade moi ampla, donde podemos elegir tanto a escala a que vai ser sacado o traballo, como tamén a forma, foto, o digo, ortofoto, cartografía, mistura de ambas as dúas, etc. O sistema de información xeográfico tamén nos permite facer algún tipo de análise. Por exemplo, nesta captura tamén temos un montón de topónimos que están grafiados según cores por identificación de terras diferentes. Se quixéramos escoller nada máis que os que se refiren que teñan nomes de plantas, a fitotoponimia, nada máis que temos que decir onde están, el vai nos pintar do color que nos queiramos. Todo isto é moi configurable dentro dun sistema de información xeográfico, e podemos sacar mapas temáticos especificamente de fitotoponimia, por exemplo. Isto nos permite ter consultas sobre o mapa en tempo real, ou facer ya con novos datos introducidos e os que hai dentro do sistema. Tamén nos permite utilizar os campos, os traballos de campo que temos introducidos cos que xa tiñamos. Por exemplo, aquí hai unha problemática cos topónimos que figuraban nos planos do IXEDE e os topónimos que figuran no catastro e os que non recollemos. Se hai algún conflito ou se hai algún tipo de contradicción, pois señalos nunha cor diferente. Isto facilitanos bastante o que despois é a corrección. E, bueno, isto é un pouco o que é o sistema de información xeográfico. Como ferramenta é moi importante, e como futuro pareceme que non hai outro, hasta que nos invente algo máis avanzado. Pareceme o sistema que é o compendio para despois manter tanto os históricos, os topónimos vinculados á cartografía, como os testimonios recollidos no campo. Non teño moito máis que falarvos de isto. Se tendes alguna pregunta. Hola, buenos días. Quería preguntar, ¿algún mapa de escala entre 1001, 2000 e 1500 que se comercialice, que sexa recomendable para ese tipo de tarefas? Está feito polo Instituto Geográfico Nacional, pode ser adquirido no SITGA ou no exSITGA? Bueno, o SITGA sí, o SITGA ten unha tirada de mapas un 5000. O que pasa que un 2000, que é o
ou 500. Iso é moi... Sí, o que recomendaches para a microtoponimia. Sí, para a microtoponimia. Un 2000 é moi difícil. Os concellos teñen os concellos importantes como Pontevedra, como Vigo, os concellos de habitantes, do número de habitantes como este, teñen cartografía un 1000 e un 2000. O que recolle a parcelaria, os que recollen a parcelaria, a concentración. A concentración parcelaria é o catastro. Bueno, é unha parte moi específica. As concentracións parcelarias, normalmente, que eu saiba, encárganse a empresas e eles teñen unha cartografía ou elaborada por eles ou incardinada, por suposto, co Sistema de Información Xeográfica, pero do SITCA, pero comercializado a esas escalas, un 2000 ou un 500, non, demanda o Concello, basicamente, dos concellos. De todos xeitos, un 5000 tampouco é malo para facer unha primeira incursión no campo e intentar recoller microtoponimia, porque a partir dun 5000 podese facer algún tipo de ampliación de determinadas áreas e intentar poñerlos con apuntes de cada un de nós. Ese é o Instituto Xeográfico Nacional, O de un 5000, o Instituto... O un 5000 está nas bases, quero decir, está na web do Sistema de Información Xeográfico de Galicia, o SITCA, hai un servidor de mapas, podese descargar en PDF, son mapas un 5000. Teño unha actualidade unha mala actualidade, teño unha actualidade de fai, non sei, pero de facer 10 anos. O sea, non están moi actualizados. Pero, bueno, eu iría demando os concellos, que os concellos teñen cartografía. A 5000, por suposto, porque a 5000 teñen a de toda Galicia, dai para baixo, mellor dito, dai para arriba, poden ter cartografía de núcleos, ainda que sea por núcleos ou por parroquias, por sitios moi diferenciados e moi concretos. Pois, se non hai máis preguntas, agradecerlle a Antonio a súa charla e a súa achegamento á cartografía e, sobre todo, agradecerlle porque, bueno, como dicíamos, ia ser outra persoa que viñera a vir e a última hora, pois, recorremos este Pontevedrés. Así que, graciñas.